municipais, especialmente os concellos máis pequenos, que aquí son todos, se digo 91 dos 92 concellos teñen menos de 20.000 habitantes e, por tanto, o deber de cooperación da Diputación para a prestación dos servicios é unha prioridade absoluta, é un obxectivo fundamental tamén, e as actuacións neste caso pois afectan os concellos da Mezquita, de Leiro, de Baños de Molgas, de Chandrexa de Queixa, de Esgos, de Oimbra, Rairí de Veiga, Rubiá, Berea e Vilar de Bos. Bueno, en definitiva, seguimos traballando con, lóxicamente, como decimos, todos os luns vimos aquí a dar conta, e como ven, unha vez falamos de cultura, sempre de concellos, evidentemente, pero despois van variando os temas. Hoxe falamos de fondos europeos fundamentalmente, e en definitiva o que estamos facendo é mobilizar un investimento, aproveitar, neste caso, hoxe, os fondos europeos e reforzar a cooperación cos concellos para avanzar nun equilibrio territorial e no desenvolvemento da provincia de Ourense. Aproveito tamén para indicarles, xa pechar esta primeira parte da intervención, que efectivamente hoxe tamén ten un acto importante que ao salir daqui pois iremos a facer, que é a inauguración de Obramat no polígono de San Cibrao, unha obra, unha inversión, un investimento moi importante que beneficia obviamente a nosa provincia en termos de inversión, casi 4,5 millóns de euros desta cadea ligada a unha multinacional pois que elixiu Ourense para establecerse, e tamén que supón a creación de preto solamente en Obramat de casi 100 novos postos de traballo. Por lo tanto, creo que é unha noticia importante que tamén para na que a Diputación tamén colabora, evidentemente saben que colaborou, estuvo no orixen do polígono industrial de San Cibrao das Viñas, o motor económico sin dúbida da provincia de Ourense, e desde logo, pois evidentemente está sempre ao lado das inversións, facilitando esas inversións e reclamando aquelas outras, como sempre digo, que se necesitan neste contorno industrial, porque aspiramos a que Ourense siga sendo unha provincia evidentemente con uns claros matices rurais, pero aspiramos tamén moitísimo a que Ourense sexa unha provincia industrial, unha provincia na que o traballo na industria, un traballo de calidade, de alto valor engadido, evidentemente supoña un avance moi importante no ámbito da sociedade e da economía, e, por lo tanto, hai que crear esas condicións. Hoxe, decisións como esta de inversión de, xa digo, casi 4,5 millóns por parte dunha empresa ligada a unha multinacional que obviamente mide moi ben onde fai as súas inversións e ten moitísimas oportunidades e escolleu Ourense para leválo a cabo, e a creación de preto de 100 postos de traballo, creo que é un anuncio que é moi importante, que a continuación iremos a desenvolver o acto de inauguración a San Cibrao das Viñas. Por a miña parte, inicialmente é o que lles tiña que decir, e como sempre, pois quedo a súa disposición para isto ou para calquera outra cuestión que me quieran preguntar. Buenos días, eu quería preguntarlle neste caso, volvo ao tema a semana pasada da forma definida do Consello Provincial de Bombeiros, e nos contaron que ahora mismo están reunidos con representantes da administración, non sei que nos pode comentar ao respecto. Sí, efectivamente. Pois basicamente eu un pouco máis que decir sobre o que dixo a semana pasada. Eu simplemente analizando manteño unha reunión cos técnicos e cos representantes políticos, co diputado correspondiente, e, por lo tanto, aí é onde se vai a debatir. Efectivamente, que se falaba de falta de diálogo, era un diálogo que non era formal, pero que un diálogo que se mantuvo durante todo o tempo, e que sempre que nos demandaron, sempre se contestou. Hoxe é unha mesa formal, e, por lo tanto, primeiro, nos temos un pleno compromiso ca prestación do servicio de prevención e de extinción de incendios. Eu apelo a miña condición de director xeral, apelo ao traballo feito na provincia de Ourense, apelo a que se está constituído o consorcio provincial con todos os parques en funcionamento, con cos GES como complementos, desenvolvendo toda a provincia como en ningunha outra, con grado de cobertura como ningunha outra, que a Diputación aportando ademais ese parque de bombeiros do polígono, axudando a ese parque de bombeiros do polígono, e creo que temos unha situación boa. Efectivamente,
logo vimos que as discrepancias eu creo que fundamentalmente eles expuxeron na súa convocatoria de folga e que na maior parte das veces se reducen a cuestións económicas. Eu explico. Vamos a ver, eu sigo dicindo o mismo. Cando se di que non cumplimos os nosos compromisos, pois cumplimos os nosos compromisos facendo o cambio de modelo de xestión, pasando dunha xestión indirecta a unha xestión directa, facendo que os traballadores de empresa foran traballadores da administración primeiro indefinidos e logo fixos, firmando o ano pasado un convenio colectivo, primeiro convenio colectivo como personal da administración, e facéndolle unha RPT completamente actualizada, unha relación de posto de traballo completamente actualizados. Bueno, por aí, xusto produto dese convenio, por exemplo, pois surge a primeira discrepancia. Baixamos as guardias que teñen que facer de 73 que facían a 67. Baixamos as guardias, por lo tanto, estamos falando de que se melloran sustancialmente as súas condicións. E o que se fala é que con carácter temporal poderán facer esas guardias de diferencia voluntariamente. Vale, voluntariamente, para, bueno, que quixera, para que non houbera ningún problema no servicio e que eles la puderan facer. Bueno, a discrepancia é que pois eles din que hai que pagarles a todo o mundo e nós decimos que xa hai que pagar os que as fixeron. Evidentemente, creo que non é nada extraño o que propoñemos. No tema das retribucións, bueno, non vou a entrar a dar cifras, eu simplemente se reclaman tamén incrementos, pero eu recordo que hai incrementos moi importantes, incrementos, cando se reclama dun incremento anual dun 2,5%, houve incrementos na plantilla do 27%, 27, 24%, 17%. Bueno, pois cando hai un incremento do 27%, seguir reclamando ademais outros incrementos que a toda costa, pois efectivamente hai que dicilo, é dicir, o persoal tuvo un incremento moi importante, non todas as categorías foron iguales, pero as que máis incrementaron superaron o 27% de incremento nas súas retribucións. E cando se fala de que non atendemos o servicio, pois incorporando xente, sí que o atendemos. Efectivamente, primeiro, os nosos compromisos eran crear unha bolsa de contratación que está creada e operativa. Por lo tanto, eso é un dato obxectivo, efectivamente, que está se chamando aos integrantes da mesma para suplir as baixas. E por outra parte, falábase do reforzo de servicios con 17 novas prazas e está convocada o proceso selectivo para seleccionar, valga a redundancia, eses 17 novos efectivos. Estamos pendientes de sacar a lista de admitidos e excluídos e hai nada menos que 260 aspirantes. De acordo? Por lo tanto, non vemos onde... Seguramente hai cousas que podemos fallar, pero eu creo que facer estabilizar, facer a RPT, facer un convenio, facer unha bolsa que está funcionando, unha bolsa de interinos, e ter convocado o proceso selectivo para os 17 novas plazas, creo que son pasos importantes. Bueno, pues esperemos que bueno, se hai alguna cousa que podíamos correxir todavía, la fagaremos, pero de que hai unha inacción ou de que hai un incumplimento flagrante do acordo, non podemos admitilo. Sí. Nada máis. Xa estades pouco preguntadores. Sí, xa me extrañaba, home. Xa me extrañaba. Dime. Non, por o tema do transporte metropolitano. Sí. Que se falou aparte no pleno, non, o alcalde de Ourense criticou o último acordo, dixo que non estaba por o tema das paradas. Bueno, non sei se nos pode decir en que punto exacto está, porque sempre nos perdemos. Bueno, pois non, eu creo que lle pode aclarar en que punto exacto está. Bueno, vamos a ver, o meu alcalde non tengo exactamente claro, porque como non está nas reunións, pois ao mellor non ten claro exactamente onde nos encontramos, pero os que estamos nas reunións temoslo claro. Entonces, a ver, na última reunión saben que para instaurar o transporte metropolitano, ao final, faise un plan piloto, porque das propostas iniciais por parte do Concello recortáronos moitas delas e, por tanto, quedaron
na primeira fase 8 líneas que se poden estender a outros concellos, non? Fundamentalmente os concellos de Barbadás, o concello de San Cibrao, de Pereiro, de Coles, se non recordo mal, e tamén o concello de Cenlle, estamos aí con Punxín, os limítrofes, en definitiva, Llamoeiro. En definitiva, bueno, entonces, o que dentro desas 8 líneas, o que se nos pediu, estamos ahora mismo en tempo porque se nos pintou por fin as 8 líneas, o concello, onde salen, cales son as paradas que teñen actualmente, e se nos pintou a palabra, ou se nos propuxo o punto de chegada nos nosos concellos. Agora o que estamos facendo os concellos é poñer as paradas que queremos no noso concello, nese tramo que se fan. Iso por unha parte, iso é o que temos que facer nós. Entón, contestaremos, efectivamente, se a mí me deixan chegar, por exemplo, hasta a de Rasa, teño que dicir que paradas teño no meu concello hasta chegar a de Rasa, non? Por poñer un exemplo. En eso estamos. Nos mandou hai uns días o documento, estamos contestando os concellos, eu sei que estamos todos na mesma. E a partir de aí, pois, bueno, hai unha segunda parte de discrepancia que intentaremos que hai dúas opcións. Unha vez que teñamos feito ese traballo, que para a nosa parte mínimo se resolverá en poucos días, estaríamos en condicións de ter a extensión de líneas comparadas e, por tanto, en principio, esa parte terminada que é importante. A partir de aí surgen dúas variables. Por unha parte, se todos estamos de acordo, o Concello dá definitivamente o ok a esta extensión de líneas, entón, nese caso, teríamos que, a Xunta de Galicia ten que negociar cas empresas concesionarias, efectivamente, como afecta esa extensión de líneas, porque se superpón en concesións que teñen as empresas concesionarias. Eso é un traballo que se encargou a Xunta de Galicia, que dixemos que debía facer, que lle rogábamos que fixera a máxima celeridade posible de que lle entregáramos o documento, e nunca nun plazo superior a 3 meses. E por outra parte, tenémonos que perfeccionar, andar un pouco máis, non me quero meter aí moito, pero, bueno, andar un pouco máis ou concretar un pouco máis a parte económica da proposta, porque é moi xenérica, encontramos algunhas incongruencias, e dende logo que il di que bueno, non vamos agora a que iso sexa o obxecto fundamental do debate, pero é certo que o que non parece normal é que, a priori, estender 8 líneas, estender uns poquinhos kilómetros, 8 líneas, valga 2 millóns de euros, e todo o contrato de transporte de Ourense vale a 8. Parece desproporcionado, en principio. Pero, bueno, non vamos a facer unha causa deso, vamos a analizalo e vamos chegar a seguramente chegaremos a un acordo. Que nós non queremos, nin a Diputación, nin os concellos, queremos que Ourense pague nada do que non lle corresponde para estender as líneas. Non queremos que lle pague nada, pero evidentemente tampouco queremos pagar máis do que eventualmente coste. Pero, vamos, digo, é unha reflexión a grosso modo, porque parece moi clara, pero nada máis. A partir de aí non temos elementos para saber se son 1,2, 1,5 pero, bueno, a priori non parece proporcional. A licitación é por 8 millóns de euros, e o que se nos pidanos por estender 8 líneas son 2. Entonces, hai muchísimas líneas, muchísimas frecuencias, muchísimas máis, parece desproporcionado. Que hai unha extensión que é unha extensión, que é dicir, elevalo en algún caso 3 km, 4 km, non é fazer unha línea nova. Entón, se tú xa tes unha línea montada e estender outros 4 km en 8 líneas nos vale eso, parece, xa digo, a priori parece un poquinho desproporcionado. Pero, bueno, xa digo, eso non vai ser o xeto agora do problema, do problema, eso será o xeto de discusión, pero, desde logo, non se plantea como un problema ni como un impedimento. O que queremos é avanzar nese proxecto e a ver se dunha vez paga. E, pois, tamén, eu que xa era facer outro matiz importante, porque en algunha publicación que vin, e creo que entre todos debemos ser exactos, falase de que Ourense é o único lugar que non ten transporte metropolitano. Non, a ver, Ourense non está nunha situación diferente aos demais. Os autobuses de Vigo non salen fora do Concello de Vigo, en ningún caso. Nin os autobuses de Coruña, solamente hai unha excepción que salen en Arteixo, unha parada que teñen histórica e que salen fora, pero é o único caso. Nin os de Santiago salen fora do seu concello. O transporte metropolitano que hai, entre comillas, é o transporte da Xunta, como temos en Ourense, o que temos agora, pero nós o que queremos é outra cousa.
e é que o transporte público de Ourense, o transporte municipal de Ourense, salga máis alá das líneas das frecuencias da líneas da Xunta, salga realmente a facer esa cuestión. Pero creo que é importante, porque ustedes además recordan o que intentara facer a Xunta en Vigo, e como Abel Caballero se negara que os autobuses de Vigo salieran fora de Vigo. Entonces non é correcto, porque parece que a xente, eu digo, se me permiten un pouco, e lles pido que traslademos un pouco isto, é que a mí a veces me diga que sodes os únicos que non atendes en Galicia. Non é verdad. Nos outros sitios tampouco salen os autobuses municipales fora dos términos municipales, xa digo, salvo unha parada concreta que salen os autobuses de Coruña a Arteixo. Sí? Un pequeno matiz, no caso de Vigo, sí que salen do término municipal, porque chegan a Chapela, que é parte do Concello de Bueno, pois se salen ese tema concreto, como é o de Arteixo, será un tema concreto, pero non salen os concellos, non salen nin a Gondomar, nin salen a Mos, nin salen a ningún outro lugar. Vale, nese caso, pois Chapela, Palbús e Medio Vigo. De todo inventando, máis ou menos estima que están en funcionamento? A ver, a nosa parte vamos a facer pronto, porque nada, son as paradas e iso cada concello témoslo clarísimo, vamos. E despois que eu creo que o máis tal pode ser o que tarda a Xunta en negociar, porque pode ser o máis complexo, entendo eu. O tema, eu creo que tampouco é moi complexo o tema económico con Ourense, unha vez que fixemos os marcos. Bueno, a ver bueno, eu non me poño plazos, porque isto é unha cuestión, simplemente de momento que temos é contestar, darlle á Xunta que faga un máximo de 3 meses, e nos paralelamente negociar a parte económica. Estamos nese horizonte. Vale. Que criterios están a seguir para seleccionar esas paradas que van formar parte do NIES? Hombre, cada concello sabemos perfectamente as paradas que hai. Normalmente non se puña as paradas que teño nesas estradas, non? Eu agora falei como alcalde, pois é unha cartera na estrada da Rasa, pois eu teño as paradas xa marcadas, eu voulle dicir que me paren as paradas que teño, lóxicamente. Non hai outra alguna novedade que se pode poñer en algún sitio, pero o que quero é que o transporte, o que ahora mismo para en Ceboliño, suba e veña hasta a Rasa, de volta na Rasa e me paren esas paradas, pero claro, a diferencia é que vou ter un autobús cada media hora. Ben.